Resulta incrível que un acontecemento tan importante para a historia de Galiza como a Revolución Galega de 1846 puidese ser ocultada con tanta eficiencia durante tanto tempo. Algo tan importante como era a Revolución de 1846. Pois os historiadores posteriores falaban de autonomía ou algo así, que esa palabra non creo que existise, non? Este é o lugar onde se reuniu o 15 de abril de 1846 a Xunta Superior do Goberno de Galicia. Eles identificábanse tamén con a situación evidentemente colonial de Irlanda. Antonín Faraldo supera perfectamente o que era a independencia nacional de Galiza. Faraldo, estudiante na Universidade de Santiago de Compostela, vida breve, pero no que deixa escrito nesa reivindicación dunha Galiza que ten que deixar atrás ese aillamento, esa postración na que vive. Faraldo non é recoñecido porque a posición que mantiña era independentista e provocou unha rebelión. E desde San Paio de Antaltares e desde a propia catedral intentan disparar para atacar. As calles están cheas, en parte, de soldados, pero sobre todo están cheas de civis. O exilio máis numeroso e con máis trascendencia para Galicia é o que segueu a derrota militar do levantamento galego de 1846. Acoden a Vigo que aquí en Portas, no Teatro Rosalía de Castro da Coruña. De aquí, de Rábade, estamos na Veiga do Seixo, concello de Riós. Chega esta ponte, foi aquí, contra a Porta Falsa. Chega esta ponte do Burgo de Pontevedra. É o sabre do comandante en xefe do Exército Liberador de Galiza. Xustamente esa liña entronca de maneira moi clara co feminismo de Rosalía. Rosalía é a poeta da Revolución.